Próximamente. Había momentos así un pouco extraños. Houve momentos que no escenario un pouco tal. Home, a verdade é que éramos bastante... técnicamente éramos bastante malos. A ver, por exemplo, Matías é o sonido de Antonio, no sentido. Matías aí, raca. Antonio, que é un gran hijo de puta. Son todos uns gilipollas. Puto peor, Bueno, despois odio bastante a xente que se masturba en público que as súas guitarras. Entre outras moitas cousas, será un auténtico, querido hijo puta. Un borracho alcohólico que está... só utilizaba os gin tonics para follarse a tías e para recolher o prestigio social dele. Mala persona. E por culpa de 4 gilipollitas, foise a tomar polo cubo o grupo. Quedamos absolutamente montado. Esa é unha puta merda, é un invento dos medios de comunicación. Procurei mirar para outro lado nesa situación. Ese tío é un mentiroso e un hijo de puta. Digamos, típicos efectos de Culver, non? A idolatría absoluta, medida. Había unha especie de unión entre dous guitarristas contra o cantante, non sei moi ben por qué. O tío creíase aí a estrellita e claro, ao final por eso se quisaron os guitarras, porque se non se non. Eso é mentira. Todo mentira. Pois a mí parecía un bo chaval.